Benvidos a este espazo da Fundación TIC no que participan os nosos alumnos da Escola de Imaxe Son. No tema de portada, afondaremos no pioneiro plan provincial que mellorará a rede viaria dos 67 concellos que hai na provincia aproveitando os recursos públicos e aforrando cartos á administración. Contámoslles de seguida como se levarán a cabo estes traballos. Antes vemos outros contidos da semana en titulares. Comezamos. O Sergas adebeda 4,5 millóns de euros á Deputación dos gastos da xestión polo traspaso dos hospitais provinciais. A deputada de Economía denunciou o retraso nos pagos que privan a provincia de inversión. Pais do Conservatorio Profesional de Música de Vilalba exixen ao Concello o arranxo urxente do edificio. Os danos estructurais provocados por goteiras e humidades poñen en perigo a seguridade dos alumnos. O Centraz arrinca o próximo lunes a tempada de primavera con 21 novos cursos aos que poderán acceder máis de 200 persoas. Un curso de elaboración de traxas rexionais e outro de reciclaxe de roupa son algunha das novidades. Hoxe contaremos as actuacións da Asociación da Rapa de Candaoso e do Concello de Viveiro para que esta festa, unha das máis importantes de Galicia, sexa considerada Festa de Interese Turístico Nacional. Compartiremos unha sesión de ensaio con Jandro e Magali, os novos subcampeóns de Europa de baile artístico. Os lucenses alzáronse co título despois de pasar un proceso de selección entre 1.500 parellas de toda Europa. Na súa aposta por reforzar os servizos públicos, a Deputación vén de estrear un plan pioneiro de mellora da rede viaria provincial a máis extensa de España, con 4.200 kilómetros. Para elo despregou un dispositivo de preto de 30 operarios e 25 máquinas do parque móvil que durante 11 meses encargaránse de acondicionar as estradas dos 67 concellos da provincia, o que permitirá forrar 3 millóns de euros á Administración Provincial. Niveladoras, apisonadoras e operarios provinciais traballan a pleno rendemento en Friol. É operativo encargado de levar a cabo o novo plan da Deputación destinado a reforzar a mellora da rede viaria provincial, a máis extensa de España. Vamos a empezar a regenerar as vías provinciais da provincia de Lugo, rebacheando, e onde está moi deteriorada, pois vamos a facela de novo, cunha nova regeneración. O presidente da Deputación, José Ramón Gómez Besteiro, acompañado do deputado de Xestión Territorial e Cooperación cos Concellos, supervisaron o inicio das actuacións. O faremos dividido en tres grandes grupos. Hoxe empezamos en Friol a través da actuación da red provincial máis extensa desta provincia, que é o chamado cinturón provincial, que é o que rodea a capital da provincia e que pasa por numerosos concellos, casi 130 kilómetros. Poñer en valor esa red de carreteras de 4.500 kilómetros que ten a Diputación Provincial, mellorar a súa seguridade, continuar co esforzo inversor que fixemos estes anos, que se debe acercar aos 100 millóns de euros, e donde casi xa temos 1.000 kilómetros dos 4.000 en aglomerado en quente, señalización horizontal e vertical. Para elo, o parque móvil ten desplegado un amplio dispositivo de 25 máquinas e 30 operarios. É a primeira vez que se empregan os medios públicos para evitar contratacións externas, optimizando os recursos e reducindo en 3 millóns de euros os custos da institución. É unha nova forma de facer política que eu creo que é a que toca neste momento e, sobre todo, que vai a ser máis eficaz. Que é o máis importante? O público pode e debe ser eficaz e, portanto, os que defendemos o sector público temos que facelo poñendo en práctica políticas dirixidas precisamente a fortalecer o sector público. Coa posta en marcha desta iniciativa, poranse a punto as estradas dos 67 concellos que hai na provincia nun prazo de 11 meses garantindo a máxima seguridade dos usuarios. Ademais, creáronse novos postos de traballo. Tamén agora vai haber cerca de 15 personas máis que estaban no paro e que van a traballar os próximos anos neste plan. Levaba 2 anos casi de desempleo. Bueno, collín este traballo. Estou moi contento. A Deputación luguesa investirá este ano na mellora das vías un total de 21 millóns de euros. A débeda dos Sergas pola xestión e traspaso dos hospitais de San José e San Rafael ascende a 4,5 millóns de euros. Esta semana a institución provincial reclamou a Xunta o pago desta cantidade e denunciou co retraso que perxudica os lucenses xa que impediu que se realizasen inversións na provincia. Fronte a esta situación, a deputada de Economía recordou que a Deputación de Lugo é a primeira de Galicia en pagar cunha media de 9 días desde que se aproba a factura.
Co traspaso dos hospitais provinciais, o Sergas comprometeuse a liquidar a débeda que contraeu coa Deputación pola xestión dos centros, un pago que acumula un retraso de máis de 800.000 euros e que se suma o da cuota anual que teñen que abonar antes do 31 de marzo. Este ano habería que sumar eses 3,7 millóns de euros máis os 800.000 euros que veñen das anualidades anteriores atrasadas, que chegarían a un total de 4,5 millóns de euros, que sería a cantidade que a Xunta de Galicia lle ten que pagar a Diputación de Lugo por estes conceptos. A deputada de Economía denunciou este xoves que o retraso dos pagos privan de inversións á provincia. A maiores de non pagar nos plazos estipulados, cada vez a débeda que acumulan é maior. Hai que lembrar que este último presuposto a Xunta de Galicia tiña máis débeda que orzamento. Para rematar a liquidación do traspaso dos centros hospitalarios no 2016, a Xunta aínda ten que pagar 7,4 millóns de euros correspondentes ás seguintes anualidades. Os pais dos alumnos do Conservatorio Profesional de Música de Vilalba seguen dispostos a loitar polo arranxo do edificio. As deficiencias estruturais das instalacións que albergan o Conservatorio e Auditorio Municipais motivaron varias protestas, entre elas unha cacerolada ante o Concello Vilalbés. No Rexistro Municipal presentaron un escrito exixindo a reparación urxente dos danos agravados polos últimos temporais. As imaxes que lles imos mostrar de seguido seguro que non os deixan indiferentes. Vide conmigo. Ángeles lévanos a unha das aulas que tivo que ser pechada. Moveres esta, pois, a parte do falso teito, caída, moitas tinas polo chan e demais, e trasladáronse clases a outras plantas, o que pase que agora tamén hai outras plantas que están afectadas, non? Entonces hai aulas nas que están convivindo os nenos, tendo clase, con aulas que xa teñen deterioro na actualidade, non? O deterioro progresivo provocado polas goteiras e humidades mantén alerta os pais dos alumnos. Nosotros como padres e madres lo que queremos es que esto se pare, se invierta dinero aquí, se arregle esto y los chavales, nuestros hijos e hijas, pueden dar clase en unas condiciones normales, dignas y seguras. O problema afecta aos máis de 300 usuarios do edificio do auditorio utilizado por diversos colectivos culturais. Es un poco el compendio de la vida cultural vilalbesa que está viéndose afectada por una dejadez y que se va a cargar el edificio si no se pone solución. Os pais están decididos a non baixar a garda. Nos barallamos posibilidades como un encierro aquí, se nos sepa que estamos loitando por algo, aparte de ser público, que esto en peligro. Recoller firmas na rúa é outra das propostas para lograr o arranxo das instalacións. Calquera galego coñece o que é a Rapa das Bestas. Na nosa provincia temos unha das máis importantes de Galicia, a de Candaoso, en Viveiro. O Concello de Viveiro e a Asociación da Rapa de Candaoso solicitarán á Xunta e Goberno que sexa declarada Festa de Interese Turístico Nacional. Este lugar, o Xebaleiro, acolle cada primeiro domingo de xullo unha das festas máis tradicionais da zona, a Rapa das Bestas de Candaoso, unha celebración con máis de 40 anos de historia onde 250 cabalos coma estes se reúnen para cortarles as crinas. A Asociación da Rapa de Candaoso solicitou ao Concello o seu apoio para iniciar os trámites para que sexa considerada Festa de Interese Turístico Nacional. Estamos moi interesados en que teña o valor de Interese Turístico Nacional porque é un aliciante para a Rapa. É cara ao turista, e cando entra en internet e ve as festas de interés turístico nacional, pois entre elas figura a Rapa, entón sabe a onde ten que vir. O Concello de Viveiro levou a proposta a pleno, que a aceptou por unanimidade. Agora, bueno, ahora xa, eles teñen que elaborar unha memoria, pois unha serie de fotos, unha memoria de todos os anos. Eso envíase á Xunta, e a Xunta enviou ao Ministerio. Pois eso depende, por exemplo, pois, a Semana Santa foi moi rápido, eso depende dos técnicos que o valoren. A Rapa de Candaoso é unha das máis antigas de Galicia. Cada xullo reúnense centos de persoas para gozar co espectáculo que brindan estes animais. Ahora mismo temos 250 cabalos, dos cuales 60 madres son de pura raza galega. E eso tamén quere dicir algo, é dicir, unha comunidade con 60 madres en pura raza galega, un cabalo que está en período de extinción, pois é moi importante.
tradicións como a da rapa seguen unha serie de ritos centenarios que entroncan co máis profundo da cultura galega. Isto non é un trozo de madeira, é dicir, non é aí unhas estacas de madeira, uns paus de madeira, non. E isto non son uns cabalos. Isto é unha tradición que ven de moitos anos. Antiguamente as familias xuntábanse, cada unha facía a súa rapa, e iso foi, deu lugar a que, en vez de facer cada unha a súa rapa, se faiga desa maneira. Desde a asociación pretenden que a rapa xa teña distinción de festa de interese turístico nacional para o ano que ven. E xa está aberto o prazo de inscripción para os 21 novos cursos da tempada de primavera que oferta o Centro de Artesanía e Deseño con máis de 200 prazas disponibles. As accións formativas deseñadas en base ás demandas e saídas profesionais actuais arrancarán o próximo lunes e desenvolveránse ata o mes de xullo nos concellos de Lugo, Pastoriza, Abadín, Bóveda, Oíncio, Vilalba e Becerreá. Leva un artesán no seu interior e quere descubrilo? Anda na procura de ampliar coñecementos artísticos e formarse cos profesionais? Está de noraboa. Presentouse no Centrad a nova tempada que inclúe obradoiros por toda a provincia. Non queremos deixar a ningún concello de lado e que procuramos que todos os que queren, tanto por parte das asociacións como por parte de concellos, teñan a posibilidad de disfrutar deses cursos nos seus concellos. Entre as novidades, un curso de elaboración de roupa interior de traxes rexionais e outro de maquinaria e confección onde transformar vellas prendas de pele en novas. Accións formativas pensadas nas actuais saídas profesionais. Que hai persoas que veñen a pedir eses cursos precisamente aquí ao Centro de Artesanía porque din que a maior parte das tiendas agora ofrécelles o traballo se saben coser. Son un total de 21 cursos que combinan ensinanzas propias de oficios tradicionais, como por exemplo a cestería ou o tear, con outras técnicas de marcado carácter práctico, coas que os alumnos aprenderán a transformar roupa ou decorar os seus fogares. Na presentación estiveron monitoras destes cursos. No tempo que estamos, pois é moi importante novos talentos no que é na costura, na moda. Siempre hai unha máquina en casa que non sabemos utilizar. La tenemos aí e decimos, pois mira, é un buen momento, me apunto a este curso e empezar a utilizarla. Vamos a traballar na construción de horros con palla, como facían antiguamente os cabazos, que os utilizaban para gardar as espigas. E tamén farémolo con mimbre. Unha mensaxe para os interesados. Que se apuren os interesados, porque realmente os cursos teñen moitísima demanda e, ademais, todos teñen son hasta 5 días antes de iniciar o curso, pero neste caso, algúns xa se inician o lunes. Poden inscribirse na web da Deputación na dirección que aparece na pantalla. Máis de 80 establecementos da cidade ofreceron este venres descontos especiais na terceira edición do Street Market. O comercio lucense saíu á rúa con auténticas gangas que, en algúns casos, superaron 80% de desconto nun amplo abano de produtos, desde roupa, complementos, calzado, lencería, xoias ou gafas. Para a súa difusión, a iniciativa contou unha vez máis co apoio da Fundación TIC. Técnicos e bolseiros gravaron e realizaron audiovisuais que se emitiron en canles de televisión, medios dixitais e redes sociais. A colaboración é froito dun convenio da TIC coa Asociación de Autónomas de Lugo que está a dar resultados positivos na promoción do comercio local o tempo que se aumenta as posibilidades laborais dos titulados da Escola de Imaxe Sur. A Deputación continúa prestando apoio ás PEMES da provincia ca iniciativa pioneira Reacciona coas TIC. Nesta ocasión, a unha dúcia de empresas dos concellos de Sarria, Samos e Paradela. A deputada de Medio Ambiente e Enerxías Renovables, Sonsoles López Izquierdo, comprobou os resultados da aplicación das melloras nunha das participantes. Reacciona coas TIC puxo a disposición de 150 empresas da provincia asesoramento, formación e software a custe cero para mellorar o seu posicionamento no mercado a través das novas tecnoloxías. Técnicos da Deputación realizaron un análise individualizado das súas necesidades tecnolóxicas para dotalos das ferramentas informáticas máis adecuadas e a formación precisa para sacarlle o máximo partido. Unha guía sobre a historia da defensa do medio ambiente no mundo e dous CDs, un con recursos naturais da provincia e outro con sons das terras do Miño,
recopilan os traballos dos alumnos dun curso da USC. Trátase do máster en Dirección de Actividades Educativas na Natureza, co que colabora a Deputación. A deputada Sonsoles López e o coordinador do máster, Uxío Otero, presentaron o material que se repartirá nos centros escolares da provincia. O CD musical foi realizado polo músico lucense e patrón da Fundación TIC, Arturo Vaquero. Entre os documentos figura a guía da exposición Pegadas para a Terra, que se poderá visitar no Centro de Interpretación Terras do Miño. Alumnos da TIC e do Instituto Ollos Grandes están a colaborar na producción dun concurso televisivo de curtametraxes. Trátase dun talent show titulado Cinco e Acción, no que 4 grupos presentan unha curta de 1 minuto de duración. A temática, videoxogos, acoso escolar, redes sociais ou a amizade. Para filmar, os participantes poden usar un teléfono móvil ou unha cámara de fotos. A grabación do concurso será o vindeiro día 19 nos platós da TIC, coa proxección das curtametraxes, os making of e entrevistas en directo aos concursantes. A actividade xurde dun convenio entre a TIC e o IES Ollos Grandes para dar a coñecer aos estudantes de secundaria o proceso de creación dunha obra audiovisual. Unha boa excusa para chegarse este sábado á Mariña é a Festa do Ourizo de San Cibrao. Os talleiros locais organizan a festa gastronómica para dar a coñecer as formas de preparación do ourizo, que se recollen nas rochas da costa de Lugo. A cita inclúe unhas xornadas técnicas nas que participarán cociñeiros galegos con estrela Michelin e un concurso gastronómico. A degustación deste froito do mar terá lugar durante todo o día, nunha carpa na Praza dos Campos. A festa, declarada de interese turístico galego, cumpre 20 anos. Mondoñedo acolle esta fin de semana motoristas de toda a península e Francia na invernal de Galicia. Así se coñece a concentración mototurística Ruta N634, que este ano chega a súa 25ª edición, o que a converte na decana da nosa comunidade. Unha concentración comparable pola súa dureza e polas condicións meteorolóxicas ás populares pingüinos e motauros. No programa destaca a exhibición de trial na tarde do sábado na Praza da Catedral, a cargo do Motoclube Enduro de Mondoñedo. Os organizadores acadan superar os 300 inscritos con máis de 2.000 motos de anteriores edicións. Un alumno da Escola de Imaxe Son Natural de Burela vende emprender xunto a outro burelense unha colaboración co grupo caboverdiano Batuco Tabanca para a súa promoción a través dun experimento de música fusión. Trátase de mesturar os sons de procedencia africana coa música electrónica de tradición europea que se difundirá na internet mediante un videoclip. Estivemos na grabación do proxecto que tivo lugar na Casa da Cultura de Burela. As Batuco Tabanca actúan entre cables, focos e cámaras. O motivo, a grabación dun grupo de mozos burelenses, entre os que está un titulado da Escola de Imaxe Son da TIC. Somos amigos de Burela de toda a vida, ele está interesado na música e no vídeo, e quixemos facer unha mistura polo que nos gusta de ver por internet, polas influencias da música. Un traballo que permitirá mesturar estes sons africanos coa música electrónica de tradición europea. Pues bueno, a electrónica de que se está facendo ahora mismo, hai unha corriente en Inglaterra, en Europa, en Alemania e tal, que sí que ten que ver con isto un pouco. Estas mulleres caboverdianas afincadas en Burela desde hai décadas namoran o ritmo dos batucos. Ese é o batuco. É un cacho de trapo metido nun trozo de escai ou de piel ou o que sea. Levan percorrido case toda Galicia con estas batucadas que proveñen da música tradicional que facían os escravos en Cabo Verde. De fusión, o grupo xa ten experiencia. O seu disco mestúrase con éxito coa música galega. E Trexerura levou un disco noso e culleron unha canción en Londres, e gravaron, e recuperaron e puñeron no museo. E meteron no fol de Muller de Mundo e queramos en sétimo posto. Así que, con isto, xa xa digo tudo. A grabación tivo lugar na Casa da Cultura e recolleron o son e a imaxen de 6 temas variados do grupo. É o primeiro paso de Nistra Batuco Exploration, como se chama o colectivo. Un experimento sen ánimo de lucro que servirá de promoción ao grupo e que pretende espertar o interese das novas xeracións. Que é o que pretendemos tamén, que a xente nova se abra a outras fronteiras musicais, non só o que poden escutar nunha discoteca ou nun bar. É para nosotros maravilloso, porque non xa non é a primeira que temos, que xa levamos a colaborar con moita xente. Nosotros con eles e eles con nosotros. Entonces, eu creo que vai ser unha mezcla ben bonita. O que saia deste experimento, tanto o vídeo como os temas musicais, difundiránse na internet.
Os nosos seguintes protagonistas, Jandro Pallares e Magalí Piedra, profesores da Escola de Danza Ritmo Lugo, non poderán esquecer o que lles aconteceu o pasado 24 de febreiro en Torremolinos. Alí foron participar no Campeonato de Europa de Baile Artístico. Unha fusión de bachata, tango e rock and roll que puxeron en escena durante 3 minutos foi o que levou a Magalí e Jandro o podio do Campeonato de Europa de Baile Artístico. Os lucenses acadaron a segunda posición. Estamos encantados, a verdad que sí, foi unha experiencia agradable e o posto no que quedamos, pois. Sí, non esperábamos, a verdade, de feito, pois, vimos con 1 kilo máis na maleta, o xa que estamos contentísimos. Gañamos este, bueno, o subcampeonato con o noso estilo propio. Quero decir que os bailes, hai moitos estilos de bailes, pero despois existen unhos que son o estilo propio de cada profesor. E iso é o que tratamos de seguir nesta escuela e nos nosos bailes. Poñerles o noso punto para que ou gustan ou non, pero levan o noso estilo propio. E convertéronse en subcampeóns de Europa grazas á interpretación dunha fusión de bachata, tango e rock and roll que puxeron en escena durante 3 minutos. Magalí e Jandro foron seleccionados entre máis de 1.500 parellas de toda Europa que enviaron grabacións dos seus bailes á organización. Delas, soamente 7 chegaron á final na que estes lucenses alzáronse con segundo premio. Era a primeira vez que se presentaban. Isto requeire de moito tempo de ensaio, moito esforzo, é algo que che ten que gustar porque ten moitas horas de dedicación. De feito, antes de ir a Torremolinos, cando supemos que estábamos seleccionados, estuvemos entre 5 a 6 horas diarias dando e dando. Sí, eso que nos chamaban os amigos, sí. Que vi de tomar algo, non podemos, que estamos temos que ensaiar. Prívate de muchísimas cousas. A paixón e o traballo duro aseguran é o segredo do seu triunfo. O ano que ven volverán presentarse ao Campeonato de Europa de Baile, pero con outro obxectivo, quedar primeiros. A bo fe que o conseguen. Continúa aberta a exposición Todas e Unha que acolle o Centro de Artesanía e Deseño desde o pasado 8 de marzo con motivo do Día Mundial da Muller. Así, convida a entrar o espectador, a artista lucense Carmen Granxeiro, a este pequeno universo que define como microcosmos feminino dentro dun grande mundo patriarcal. Todas e Unha recolle 24 pezas realizadas con materiais cotiais e de refugallo como lá, teas, espellos ou cravos. Audiovisuais, fotografías e paneis apoian este envolvente espazo monocroma creado con teas. A mostra gratuita pódese visitar ata o 31 deste mes de 9 da mañá a 7 da tarde. Proposta cultural coa que rematamos. Volvemos a vindeira semana con máis novas da provincia. Boa fin de semana, unha aperta. Thank you.